enquanto os sonhos vão bailar. Onde estás, sombras passadas, nortear na noite estrelada? Canta a vida, nota arriscada no retomar. Noraboa. No mediodía dunha tarde de finais de novembro, nun hospital público, meu pai inhalaba o seu último alimento terrestre. Unha langorosa bafarada de aire elaborada coidadosamente polo fitoplancton do Atlántico, os musgos dos bosques neboentos do noroeste e os eucaliptos plantados masivamente dende finais dos anos 50. O día da súa morte había un sol frouxo de finais de outono. O día do seu enterro choveu lixeiramente. Gustaríame, en primeiro lugar, agradecer á organización do Premio Nortear pola idea brillante de tecer lazos literarios entre ambas bandas do Miño, non? Un certame que, ademais, é, como xa se dixo antes, a plataforma de saída para moitas futuras promesas. Quero pensar que souberon ver no relato a verdadeira intención que había entre esas liñas, non? Unha carta de amor imposible e ridícula que eu enviei a un pai morto. Relín algunha vez este relato e atopeino de novo ridículo. Afortunadamente, foi un portugués, Fernando Pessoa, que se me apareceu unha vez en soños e recitoume un dos seus poemas e di así: todas as cartas de amor son ridículas. Non serían cartas de amor se non fosen ridículas. Tamén eu escribín no meu tempo cartas de amor, como as outras todas, ridículas. As cartas de amor, se hai amor, teñen que ser ridículas. Mais ao final, só as persoas que nunca escribiron cartas de amor son as que son ridículas. Quen me dera volver ao tempo no que escribía, sen sabelo, cartas de amor ridículas. O certo é que hoxe son os meus recordos desas cartas de amor os que son ridículos. Obrigado, moitas grazas. Enquanto os sonhos vão bailar.